Nada, estamos no IES Lauro Olmo. Este curso está en marcha por primeira vez a aula de tecnoloxía aplicada que entra dentro do plan de formación profesional do Ministerio de Educación, un plan que pretende fundamentalmente tres cousas, non? Mellorar a capacidade de emprego do alumnado para que estea directamente conectado coas necesidades do mundo empresarial e do mercado laboral, integrar as tecnoloxías e as tecnoloxías máis avanzadas no que é a formación profesional e actualizar e mellorar os espacios e os contidos e os recursos das aulas. Neste sentido, o IES Lauro Olmo recibiu neste caso, nesta aula de ATECA, aula de tecnoloxía avanzada da automoción, do Departamento de Automoción, 55.000 euros para mellorar todos os espacios e os recursos. Aquí temos a tecnoloxía máis avanzada con inteligencia artificial, con realidade virtual, temos tamén a millora do espacio xeral, tomas de enerxía eléctrica, un novo vehículo híbrido para dar resposta a esta cota de mercado que está crecendo cada vez máis e, por lo tanto, garantir que o alumnado non só salga cunha maior cualificación para unha mellor empregabilidade, sino que incluso leve ás pequenas empresas e aos pequenos talleres esta innovación que está tendo lugar aquí con respecto á utilización das novas tecnoloxías e da mellora da optimización do traballo en mecánica. Neste sentido, quero felicitar dentro deste plan de formación profesional que concretamente no que son as aulas de tecnoloxía avanzada son 26 millóns para toda España, 55.000 euros neste caso para esta aula. Quero felicitar ao IES Lauro Olmo por participar de maneira decidida cos seus propios proxectos nestas convocatorias, felicitar o equipo docente, o equipo directivo e especialmente o Departamento de Automoción, sempre preocupado de que o seu alumnado salga coa mellor formación, e aquí temos os exemplos que moi probablemente todo este alumnado teña xa de maneira inmediata, ou ben a continuación da súa cualificación profesional, ou ben xa entrar directamente no mercado laboral. Así que felicitacións